Chámome Dula, son mariscadora da Cofradía de Vilanova de Arousa, da Pastoriza. Levo 33 anos mariscando. Eu de pequeniña iba con miña abuela. Íbamos aos lorches, íbamos a raspar esterco, porque antes era o que había para botarlle nas leiras. Ela iba ao marisqueo, entonces eu iba con ela. Despois, tempo adiante, xa cando xa era un poquinho máis maior, tiña unha tía que iba casi a diario, e empecé a ir con ela. Pero vendíase a unhas señoras que compraban moi ao lado da playa, subías da playa ou da Ribeira, e xa estaban ali esperando para comprar. E tiñan o gremio elas eran as compradoras de aquí, de San Miguel. Daquela non estaba a Ribeira non estaba preparada para ganar moito, era simplemente un aporte de cartos, unha axuda para a casa. O que ganaba a muller era a axuda para a casa. E fun para a fábrica por aí desde os 14 ou 13 hasta os 18, que tuve a miña primeira peque. Entonces, como despois xa había que compaginar, coidar a peque, tiña unha abuela na casa, casi acamada, miña nai estaba bastante pachuchiña, entonces houbo que deixar a fábrica. Entonces, como alternativa, non foi por decisión, foi así unha alternativa fácil para poder ganar algo e máis atender a casa. Entonces metinme na Ribeira. E os principios foron duros, moi duros. Cambiou a forma de marisqueo, a forma de pañar non, porque o artesanal é artesanal e non hai máis. Non podemos meter un tractor a pañar marisco porque non sería levantar marisco para as mariscadoras. O que pasa é que antes andábase con unha cousa ao berberecho que se chamaba raspeta, e agora a raspeta pasou á historia. Agora úsase o ganchelo ou o rastrillito, ou o ancaso, e antes o rastrillo para a Ribeira grande tampouco non se usaba, usábase sacho. A min o mar dame tranquilidade, dame moita tranquilidade. A veces tamén me dá medo, porque pensas nesas olas tan grandes que veñen, e que te poden enrollar, e que te zapatean, e que a mí non me van a enrollar porque nunca me meto cando hai así esas olas tan grandes, pero dame moita tranquilidade, moita calma, o calor da area cando te deitas no verano, a tranquilidade de escoitar o mar, e as gaivotas, o sonido das gaivotas. A veces parece que están chorando, a veces parece que falan. Ves a vida mesma, ves a naturaleza ali, e ti estás ali, estás no momento, respiras aire puro, respiras cheiro de algas, aínda que sea podre, pero cheira ben, é natural, tanto me dá que sea con marea chea, como con marea baixa, como que sea de noite, bueno, a min chiflame o mar.